Imos coñecer a historia de Nati García, que está entrando agora mesmo no noso estudo, unha moza viguesa de 26 anos que loita dende o berce contra a acondroplasia, a doenza que lle xera ananismo. Ela é unha loitadora e pasou 11 veces polo quirófano para poder medrar máis de 15 centímetros. Estamos a falar dunha distancia vital para certos momentos da vida. Nuns minutos estamos con ela. Natalia García naceu con acondroplasia, a enfermidade que causa ananismo. Os seus 26 anos someteuse xa a 11 operacións. Extrovertida, apaixonada e unha loitadora agradecida. Dende os 10, 11 anos, cando opereime da miña primeira operación de alargamento de extremidades, de tibia e peroné, pois estaba moito tempo na casa, convaleciente, e aí comecei a facer os meus primeiros vídeos. Era moi pequeniña, teño incluso vídeos cos ferros dos brazos, e aí entrei no mundo da maquillaxe da beleza, cos primeiras youtubers. Fui sempre moi autodidacta, e coñecidos que querían que lle maquillase me avisaban, familiares, e despois grababa vídeos ou me maquillaba e así pasaba as tardes. As limitacións ás veces as pos ti e tamén os pon a xente, pero bueno, hai que facer a túa vida sen facer dano a ninguén e xa está, e pa diante. Un aplauso para Nati. Pois esta é a historia de Nati, que estamos ca cosa protagonista. Boa tarde, Nati. Boa tarde, Nati. Boas tardes, Mira como acabou o vídeo, Roberto. vixe como acabou o vídeo, que a frase de Nati é pa diante. Sí. Así de bonito acaba o vídeo, Benvida, Nati, que tal? Moi ben, e encantada de estar aquí con vos. E nós. É un placer. Sobre todo a veces cando estou na ducha e teño aquí tamén nas pernas e veo para baixo e eu a veces non me acordo que teño. Que ti lles chamas como? Son as miñas marcas feridas de guerra. De guerra, non? Sí. Xa. Pero esos centímetros, claro, eu acabo de comprender que esos centímetros foron clave para poder levar unha vida moito máis cómoda, non? Para ter unha maior autonomía, calidade de vida e independencia. Poder facer cousas como a miña irmán 4 anos maior que eu, claro, ou compañeiras no instituto. Poder facelo tú sola, non? Sí. Eu estaba no instituto, era pequena na ESO e tiñan que vir comigo compañeiras para baixarme o pantalón, claro, axudarme a limpiar, baixar. Eu tiña unhas pernas, uns brazos moi pequeniños. Xa. Eu non hubiera chegado un metro. Sí, porque eu creo que vi que empezaste como en 99 centímetros ata un 37. Sí, é o máximo. Claro, pero é unha distancia vital para ti. Sí. Para poder facer o que queiras, non? Prácticamente, non? Me imagino, non? Hoxe en día podes facer o que queiras, non? Sí, viaxei sola e fago cousas como o resto. Terei barreiras arquitectónicas, algunhas, A día de hoxe sí, tes barreiras que, por exemplo, a ver, dime. En transportes públicos, subir nos autobuses. o escalón, a veces a pagar, depende. Moito... Como apagar na máquina? Sí, moitas veces. Ou en certos mostradores, o mellor que son Por exemplo, máis altos. eso dos mostradores é unha cousa que moitas veces ou se teñen que poñer de pé ou me teño que mover e poñerme onde eles o calceiro do banco lle podo chegar, pero tamén se levo certos centímetros no calzado, pero en moitas institucións, lugares públicos, pois hai certas cousas que aún non lle chego, pero bueno, he podido paliar e tamén está a pedir axuda e que a xente, pois, se quere te pode axudar. Sí, claro. Dende logo que sí. Pero quixo ver como maquillaba a unha persoa do noso público. Aí está traballando Nati, de contado vemos o resultado. E non sei se chegou xa Carmela Lavandeira, a experta administradora en fincas.